concelleiros que legalmente compoñen a corporación, é dicir, 7 concelleiros. Neste suposto, e quen resulte proclamado como alcalde deberá tomar posesión do cargo na forma establecida no Real Decreto 707 en 1979 de 5 de abril sobre o exercicio das súas competencias e está obrigado a impedir calquer acto que perturbe, obstaculice ou impida o dereito dos membros da corporación a asistir á sesión plenaria e a celebración do pleno nos termos sinalados. Procede a lectura da moción. O membro da... Dona Ofelia Rei Recimil, con DNI número 76-817-271P. Don Javier Cuña Maceira, número do DNI 33-299-639. Don José Fernández Viéitez, con DNI número 35-246-897H. Don Javier Presas Saborida, con DNI número 35-290-457Q. Dona Eva Lobo González, con DNI 52-48-34-46E. Don Alejandro Vidueiros Framiñán, con DNI número 76-813-181N. Dona María Concepción Vázquez Granja, con DNI número 52-481-139S. Concelleiros do Concello de Silleda e que integran a maioría absoluta da Corporación Municipal atentamente expoñen que ao amparo dos artigos 107 e 108 do Real Decreto 2568/86 do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais en relación co artigo 197 da Lei Orgánica 5/85 do 19 de xuño de Réxime Electoral Xeral, solicitan a convocatoria de sesión extraordinaria do Pleno do Concello para tratar e aprobar, se procede, o seguinte e único asunto na orde do día. Moción de censura á alcaldesa do Concello de Silleda, dona Paula Fernández Pena, propoñendo como candidata á alcaldía a dona Ofelia Rei Recimil, que acepta expresamente. Dona Ofelia Rei Recimil, con DNI número 76-817-271P, concellera do Concello de Silleda, acepta a súa presentación como candidata a alcaldesa do municipio de Silleda na moción de censura presentada o día 6 de outubro de 2009 polos concelleiros que encabezan e asinan este documento. Procederemos agora a dar as palabras. Ten a palabra a candidata á alcaldía, dona Ofelia Rei Recimil. Recordamos que o que se pretende é levar a cabo a sesión coas mellores garantías. Orde, por favor. Quero manifestar, en primeiro lugar, que a moción de censura que hoxe ven a este pleno para a súa votación foi froito dunha decisión moi meditada por parte de todos os concelleiros que a asinamos. Pero entendemos que era necesario adoptar esta decisión porque a situación de inestabilidade política e institucional que se está dando no noso Concello pode dañar irreparablemente o presente e o futuro de Silleda. Por favor, silencio. Desta reflexión é o enfrontamento social que vive o noso pobo, producto dunha mala administración, non só das responsabilidades que ten asumidas este goberno, senón tamén do sistema democrático que debería respetar e defender. Nadie. Por favor, queremos solicitar silencio. Instemos a alcaldesa. Veciños, veciñas, a verdade é que temos que escoitar, por favor. Temos a todos silencio para que a sesión discurra o máis normal posible, mas penso que é bastante interesante o que está dicindo, vale? Nadie, absolutamente nadie, pode ser culpable por haber chegado a esta situación. Únicamente a señora alcaldesa. Tiña a obligación de liderar un equipo para poñer en marcha un proxecto para Silleda. Únicamente a señora alcaldesa tiña a obligación de pactar un goberno maioritario con un partido, o BNG, que asentou na alcaldía e se puxo á súa disposición para gobernar este concello. Pero non o fixo, únicamente foi capaz de escoitarse a sí mesma, de dialogar con sí mesma e de mirarse a sí mesma.
máis importantes é que as decisións deben ser acreditadas sempre pola maioría de quenes teñen que decidir. Pero este non é o caso, é o caso do noso Concello, no que 3 concelleiros deciden e 10 deben acatar con resignación tales decisións. Creemos firmemente que outra Silleda é posible, unha Silleda onde as cousas que real e non artificialmente preocupan aos veciños se resolvan con seriedade e eficacia, onde os servizos melloren día a día e onde os problemas se afronten dende o diálogo, a sensatez, a tolerancia, o respeto e a pacífica convivencia. E non dende o autoritarismo, a intriga, a manipulación e a soberbia. O máis importante para nós é o futuro. Debemos pasar páxina e procurar que esta situación cambie. Temos que recuperar o diálogo con xente da rúa, pense como pense e sexa da cor política que sexa. Todos os concelleiros temos que traballar por Silleda, tirar do mismo carro, sen exclusións, pero para lograr ese obxectivo debe existir diálogo, sensatez e transparencia na xestión. Un concello como Silleda non pode xestionar adecuadamente todos os recursos e medios para crear mellores servizos. Se lle damos a espalda ás nosas administracións con un portazo como despedida. Debemos dialogar, negociar e ata discutir, pero sempre dentro das normas de educación e respeto institucional, para que as portas sigan abertas e Silleda non quede marxinada dos importantes investimentos imprescindibles para o seu futuro. Un equipo non pode xogar coa paciencia de quen espera que lle piten un penalti a favor no último minuto. Debe crear unha estrategia de partido, atacar e meter goles. Este goberno non pode descansar coa incertidumbre de si se aproban ou non se aproban plans para vendelos logo como xestión impecable. Este goberno debe crear unha folla de ruta onde se marquen as prioridades. Debe tomar a iniciativa e xestionar os recursos necesarios e, finalmente, debe executar estes proxectos en beneficio dos nosos veciños. Debemos lograr que os silledenses se sintan orgullosos da súa alcaldesa e do seu goberno. Por favor, pedimos silencio. Escándalos que entorpecen o traballo e empobrecen a imaxe de quen nos representa. Todas as horas deben de ser destinadas a traballar en beneficio do noso municipio, escoitando e dialogando con todos, abrindo portas para todos e non para uns poucos. Por favor, estou segura. Instamos á alcaldía a que manteña silencio. Por favor, escoitademe outra vez, por favor. Veciños, veciñas, por favor. Teñamos un poquinho de respeto. Estamos rematando, vamos a continuar escoitando, por favor, gracias. Estou segura de que unha maioría unida neste Concello é a única solución para resolver os graves problemas que ten. Vamos a olvidarnos de tendencias ideolóxicas. Vamos a formar un equipo de persoas que queren traballar polo seu pobo, empuxando todos na mesma dirección, recuperando a tan ansiada e necesaria estabilidade política e institucional que precisa este Concello. Iso é o noso obxectivo. É o moito que nos impulsou a tomar esta decisión. E estes son tamén os meus compromisos con todos os sillerenses. Moitas grazas. Por favor, imos continuar a sesión. Dona Paula Fernández Pena.